Boa tarde a todos e a todas, compañeros e compañeiras, público presente e os veciños e veciñas que nos ven a través da canle de YouTube. Pleno número 3 do 2026, neste caso pleno ordinario, o primeiro do ano, os anteriores foron extraordinarios, convocado a primeira convocatoria ás 8:30, con moitos puntos na parte resolutiva, concretamente 11, dúas mocións que non entraron para que apareceran na orde do día e que logo votaremos a súa urxencia. Temos que aprobar as dúas actas que están presentes en este expediente. O primeiro pleno de decembro de 2025, no que estábamos presentes todos e todas. Algo que obxetar a esta acta? Votamos, pois, votos a favor. Unanimidade. O segundo dos plenos foi un pleno extraordinario, o primeiro do 2026, realizado con motivo da aprobación dos orzamentos, orzamento 2026, e que nese pleno non estaba presente o concelleiro e compañeiro Óscar. Algo que decir a esta acta? Votamos, pois. Sí. Adiante. Boas tardes, noites a todos os veciños e veciñas que están presentes aquí na sala e nos siguen a través da canal de YouTube. Ben, si aquí na última páxina desta acta o que é a votación non coincide co resultado que se puso no inicio do punto. Onde estás? Vamos a ver, o punto aprobación do proxecto, a ver se mira mal, pero creo que non. Aquí pon 4, 1, PSOE, abstención, bloque. Sí, no que a votación pon a favor 6, en contra 0, abstención 6. E que no final, na votación, pon Movemento 4, PSOE 1, e Benegao 6. Non, está ben. Está ben, perdón, un erro, cousa de edad. Non pasa nada. Algúnha outra apreciación? Votamos, pois, votos a favor desta acta, votos a favor de Movemento Salceda, PP e PSOE, que abstención de Óscar. Óscar, abstención. Pasamos ao segundo dos puntos, o expediente 366/2026, recoñecemento extrajudicial de crédito, o primeiro de 2026. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda, Álex, cando queiras. Sí, boas tardes, noites a todos e todas. Bueno, traemos este pleno, o pleno ordinario do mes de febreiro, o primeiro ordinario do ano, o recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, o expediente está completo, cos diferentes listados de facturas e de propostas e informe de intervención, informes pertinentes. E bueno, como xa se debatiu varias veces aquí neste pleno, bueno, o recoñecemento extrajudicial de crédito é unha figura na que aprobamos facturas e distintas propostas de pago que non tiveron cabida no anterior orzamento, no orzamento 2025. Neste caso teremos un recoñecemento extrajudicial de crédito dun total de 1 millón, perdón que se me barrou a cifra, 690.491,86. Gracias, alcaldesa. E que, bueno, se divide en distintos listados, ¿no? Por un lado temos as facturas correspondentes ao ano 2025 por un total de 1.614.737,56 euros. Por outro lado, facturas do ano 2026, que son as facturas que entraron no 2026 correspondentes ao 2025, por importe de 50.474,27. Propostas de pagos de asistencias a órganos colexiados dun total de 21.419,64 e as aportacións que se fan os diferentes grupos municipais por importe de 3.306,78
euros. Bueno, como ben dixen, o tema das facturas correspondentes unhas a 2025, outras a 2025, pero que entraron por rexistro no ano 2026, e as propostas de órganos colexiados e de asistencias a grupos municipais é referente ao ano 2025. Un REC, bueno, dunha cantidade elevada, bueno, máis do que nos gustaría, evidentemente, pero que, bueno, como vemos nos últimos anos, pois sí que se vai reducindo e digamos que contindo un pouco este gasto. Ainda así, despois desta política de contención que levamos en toda a legislatura, bueno, ao final é moi complicado ofrecer todos os servicios, atender a todas as peticións da veciñanza, atender os rogos que tamén salen aquí neste pleno da corporación. E ao final hai que facerlle fronte a iso. Creo que todos somos conscientes, non podemos pechar a porta do Concello e dicir, pois non se fai nada. Temos que continuar atendendo a veciñanza. Al final, bueno, todos sabemos que pues, por moita contención de gasto que fagamos, bueno, se non aumentan os ingresos, sexa ben mediante ingresos directos ou impostos directos ou impostos indirectos, ou, bueno, ao final o que vai ter que chegar un día ou outro que unha forte reforma do financiamento das administracións locais, non? Porque ao final, bueno, vemos todos os concellos dun tamaño similar a Salcedo Maior, pues ao final todos estamos pues, na mesma situación de afogamento a nivel de non ter o suficientemente ingresos para todos esos servicios que temos que dar, para todas esas competencias que ao final non las fan asumir casi de xeito obligatorio sin que nos dean financiamento. No resumo un pouco do REC, bueno, tedes unha solicitude na comisión informativa de meter todas as facturas en Excel, porque estaban en PDF, bueno, subiuse, e, bueno, no desglose, pues, bueno, as partidas máis importantes as que fai referente este REC, ao final podemos ver que son moito, pois son gastos destos gastos ordinarios e que ao final pues, non podemos pechar sin asumir estes gastos, non? Na partida de enerxía eléctrica son 149.000 euros, respecto á limpeza 195.000 euros, temos tamén 22.000 euros de combustible e en mantemento de parques, en mantemento de estradas e sendas, pues, alcanzamos tamén a cifra de 267.945. Na parte de tamén unha boa importante, sobre todo tras a última subida de Sogama, que é a de xestión de residuos, onde pues, nos atopamos tamén unha cifra de 230.406 euros. Insisto, ao final son servizos que temos que dar á veciñanza no día a día, e por iso traemos a este pleno esta aprobación deste recoñecemento extraoficial de créditos que é o número 1/2026. Nada, un pouco máis por a miña parte por esta primeira ronda e nada, se tedes alguma pregunta estarei encantado de respóstala. Palabras, Partido Popular. Ben, a verdad estamos ante un auténtico despropósito do que é este expediente. Falaba o señor concelleiro de área, bueno, este expediente que está regulado de unha forma, efectivamente está regulado, pero para casos excepcionales, non por sistema. Este por sistema é, como prova, basta ver os últimos anos del sistema, de un millón de euros para arriba. Ben, pois este expediente comprende 2.245 facturas que o Goberno deixou sin pagar do ano 2025 por un montante total de 1.690.000 euros, o que hai que engadir aproximadamente 147.000 euros que tendrán que vir a este pleno, o que farían un total de aproximadamente 1.837.000 euros de facturas que ustedes deixaron sin pagar do ano 25. E digo un auténtico despropósito porque vamos a decir a continuación. Mira, ustedes aprobaron un orzamento o 28 de agosto de 2025. Ben, pois vemos que limpieza viaria entraron xa facturas no mes de maio, ustedes aprobaron un orzamento 3 meses máis tarde, pois xa no mes de maio xa se debían facturas, xa se había agotado o crédito da partida, e se había pendiente de pagar 57.000 euros. Eso non o recolleron para nada. Xa deixamos que o orzamento, cando se aprobaron no seu día, pois tiña as carencias que tiña. Limpeza que na área de medio ambiente, pois mira, temos facturas de maio e xunio
por 164.000 euros, que xa se había agotado a partida. E ustedes orzamentan no mes de agosto 100.000 euros. Se isto non é un despropósito, pois non dirán. Publicidade, propaganda e gastos protocolarios. Temos 42.000 euros, 42.600 euros sin pagar. Pero que no orzamento ustedes aprobaron 70.000. O sea que o do orzamento máis as facturas que quedaron sin pagar soma 112.600 euros. Ese señor Salustiano que usted dicía que había chegado a un acordo ca alcaldesa para reducir esta partida. Pois sabe que de reducir nada, é máis diría que non lle fixeron caso ningún, porque o dato aquí o ten. Combustible, facturas pendientes desde maio por 22.300 euros. Xurídicos contenciosos, aquí básicamente en gastos de abogados, xurídicos, en pleitos, con traballadores, na maior parte con traballadores deste Concello, lamentable, pero 11.200 euros pendiente. Despois, bueno, pois temos unha serie de empresas que chama moito, pero que moita atención. Temos unha empresa de limpeza local que se debe tamén facturas desde maio, nin esas as recolleron, como decía antes, no orzamento, por 76.300 euros. Temos outra empresa local que se dedica a reparación, mantenimiento, tamén que se lle debe facturas desde o mes de xunio por 200.000 euros. 200.000 euros. Hai outra empresa tamén de reparación e mantenimiento que a esta se lle debe 163.000 euros. 163.000 euros. Bueno, por dicir, ou por desar de pagar, digamos, pues hasta teño uns chupinazos do ano 22, 23, 24, 25, hasta os teñen sin pagar. Isto é lamentable. Esa é a súa xestión, señor Alejandro, que usted de vez en cuando se bota flores, que xestiona. Esta é a súa xestión, de verdad. 1.837.000 euros de facturas que deixaron sin pagar. Ahora vendrán a decir que a responsabilidade do Partido Popular, que non quere pagalas. Non, a responsabilidade de ustedes, da alcaldesa, máis de ustedes. Mais de quen fai de muletas de vostedes. E se digo de muletas con todos os respetos. Partido Socialista, BNG. Ustedes, Partido Socialista, BNG, saben o que significa este expediente? Se dan conta o que é este expediente? Saben o que teñen entre mans? Saben que a partir do ano 2028 hai que pagar, devolver en préstamos aproximadamente 475.000 euros e temos este, entre comillas, morto encima? Danse de conta do que temos aquí ahora mesmo? Pero que ademais, o informe de intervención é demoledor. Eu me imagino que lle poderé un vistazo. Dice a señora interventora, as facturas e gastos ao obxecto de reconocimiento extrajudicial que nos ocupan carecen de todo tipo de tramitación administrativa e contable e respecto dos cales non consta a justificación da súa necesidade, fiscalización e autorización previa do gasto. Isto é gravísimo. Eu non sei se se dan conta desto. Isto é gravísimo. Pero é que sigue, que isto xa é xenérico en todos os informes deste tipo de expedientes, incumprimento da lei de contratos, fraccionamento de contratos. Se emiten facturas por debaixo do importe mínimo para poder fraccionar o contrato. Eso recolle o informe de intervención. Ou onde está a prelación no orden da tramitación destes expedientes, destas facturas, que tamén nos recolle? Onde está a orden de prelación? Non se respeta esa orden de prelación. E remata o informe cun reparo suspensivo en mayúsculas e en negrilla. Que quere dicir eso? Que non procede seguir ca tramitación deste expediente mentres non se resolvan os trámites omitidos. Isto é grave. Ora, cada un que sea consecuente co que vai a votar. Dicía o Partido Socialista, señor Xurxo, dicía vostede, e vou ler textual,
fai un ano, exactamente fai un ano. Dicía vostede, xa na anterior vez que debatemos un REC, xa dixemos que era o último que íamos a apoiar e vamos a ser consecuentes co que dixemos nesa ocasión. E votaban vostedes en contra de ese orzamento en concreto e aí falábamos de 1.052.000 euros. Ora falamos de 1.690.000 euros, ou sea, 640.000 euros máis e ustedes van a votar a favor. Bueno, digo que van a votar a favor polo que fixeron en comisión. Bueno, realmente na comisión non dixeron nada. Que apoyaban e punto, pero non dixeron nada máis. Entón, entendemos que van a votar a favor. Pois, isto é verdad, é unha incongruencia por non dicir outra cousa. Salvo que se ve que o Partido Socialista non fai un ano para cá, pois, non sei, se queda algo dele ou cambiou as súas formas de, non sei, mellor que quede a consideración dos veciños. Dicía o señor Salustiano Benegá, bueno, dicía, non, eu lle pregunto, atopou usted ese 10% que usted fala de vez en cuando do orzamento oscuro? Quedanlle 2 minutos. Vale, xa remato, xa, alcaldes. Non sei se o atopou ou non. Despois, pacto de investidura, falaban vostedes informes trimestrales na execución do orzamento. Eu non sei se se refiere a este tipo de expediente, porque este sí que é un informe ben claro, Este sí que é un informe ben claro. Ou tamén, dicía no pacto de investidura, de limitar as contías de contratación de obras en 10.000 euros e de suministros en 5.000. Aquí, se usted ve o informe e ve as facturas, que do prefeito de Carbeu, ve que non se cumpre. Pois, aí está. Depois, bueno, tanto criticaban a señora alcaldesa, tanto criticaban o tema do catastrazo, pero, bueno, usted, lembre que nomeou a alcaldesa, aproba os orzamentos, pasa isto que está pasando, e usted igual, mire para outro lado que é igual. Eu espero que lle explique a plataforma que vostede preside este tipo de actitudes que están tomando vostedes. E remato xa a alcaldesa, dicía a alcaldesa tamén, fai 2 anos, parece que era respecto a vostedes, señor Sebastián, dicía, as portas siguen abertas, señor Guerra, cando queira poña a solución a toda esta escuridade económica do noso Concello que se repite ano tras ano. Eso fai 2 anos. Pero está igual, a prórroga dos orzamentos vai a permitir que se aprobe este expediente que está desfeita por non dicir outra cousa, e nada, botamos a vista para outro lado, e aquí nada, pero advirto yo, isto vai ter moitas consecuencias, a medio plazo, moitas consecuencias. Ora, vostedes verán, co seu sentido do voto. Remato xa, alcaldesa. Moi ben, pois cumplidos os 10 minutos, paso ya a palabra ao Partido Socialista. Bueno, boas noites a todos e a todas aquí presentes e os que nos seguides desde YouTube. Nos decir que non nos gustan aprobar este tipo de cousas, pero creemos que é necesario para pagar estas facturas que son importantes para o funcionamento do Concello, como pode ser o SAF, ou a recollida do lixo, ou limpeza, ou... Entonces, estamos de acordo en que se aprobe para poder pagar estas empresas que o necesitan. Gracias. Grupo Mixto, BNG. Ben, boa tarde a todos e a todas. Estamos frente a unha disxuntiva sempre cando se nos trae un REC que para o Partido Popular é bastante simple. Simplemente decir que non, entón, todo o que o señor Núñez Troncoso acaba de criticar en canto a débedas de proveedores locais, de talleres, de comercios, de tal, según el, deberíamos votar que non e que non se pagase. Eu o que entendo, que foi o que entendín da súa intervención, señor Núñez Troncoso. Mire, o orzamento do 2025 non se aprobou en agosto, aprobouse en outubro, porque o Partido Popular nos trouxo aquí a un pleno extraordinario
para presentar unhas alegacións que non eran máis que propaganda. Xa veu tarde o orzamento de 2025 como para logo enredalo un pouquiño máis, como fixeron vostedes. Total, un gasto de 1.000 euros máis ou menos en esta situación tampouco importa, non? Polo que parece. Podemos ser críticos, e nós somos críticos porque hai cousas que non nos gustan de como se levan as contas neste concello, hai cousas que non nos gusta porque creemos que se poden mellorar, non falo da xestión, porque a veces a xestión pasalle por riba pero sí, cando menos, a contención do gasto debería ser maior do que está sendo. Nos apreciamos algún indicio, mas parécenos insuficiente como para decir que se están facendo as cousas ben. Creemos que se poden facer moito mellor. Agora, desa situación a ter diante efectivamente unha lista de fornecedores de servicios deste concello aos que se lle debe 1.690.000 e vostede, o único que se lle ocurre é dicir que vostedes van votar que non, indudablemente, a vostedes, eu creo que o que máis lle gustaría sería que isto reventase, que isto non funcionase. Sabe de sobra que as entidades que teñen facturas pendentes de cobro teñen un camiño moi simple, e é o xulgado. Quer dicir que cobrar sempre se iba a cobrar. Criticamos gastos e, ao mesmo tempo, dámonos conta de que aquí hai moitísima factura de servicios ordinarios que a veces tamén nos preguntamos, dicía o señor concelleiro, e nós estamos totalmente de acordo nesa parte, en como determinados servicios que se prestan aquí, como noutros concellos, teñen unha carencia de financiación de administracións superiores onde a Xunta de Galicia ten moito que ver en determinados servicios que son deficitarios e que o Concello ten que poñer cartos. Entonces, eso a vostedes non lle interesa, efectivamente, porque, ao fin e ao cabo, vostedes siguen as instruccións e as directrices que marca o seu partido e, desde logo, desde a Xunta de Galiza, vostedes non van cuestionar nunca o papel do seu partido na Xunta de Galiza en canto a manter os servizos suficientemente financiados nos concellos ou incluso a propia financiación dos concellos en sí, en todos os aspectos, que é con unhas carencias bastante graves como para non reconocerlo. Nós, igual que non estamos de acordo en como se levan certas cousas, temos clarísimo que as facturas hai que pagalas. E máis, efectivamente, tratándose, como vostedes recoñecen, e todos sabemos, porque miramos a listaxe de entidades ás que se lle deben cartos, de que a gran maioría son entidades do Concello, entidades do termo municipal ou da comarca. Entón, se vostede lle parece lóxico que aquí non se pague, tamén digo con claridade. Ademais de criticar o que teña que criticar da acción do goberno, pero digo con claridade o que non se debe pagar aquí. Nós entendemos que se debe pagar e por eso nós non vamos a votar en contra de que se pague. Nós imos a absternos porque somos críticos de como se están levando determinadas cousas. Agora, hai que pagar. Ou vostede pensa que non? Por favor, aclárese. Segunda quenda, Alex. Bueno, a verdade que pouco engadir, no, o que dixen na primeira ronda e o que ben dixo agora compañeiro Saustiano. Ao final, o Partido Popular, como nos leva demostrado nos últimos anos, no que respecta aos proveedores, bueno, pois eles votarían en contra, claramente, non se lle pagaría e como ben dixo o compañeiro Tano, ao final, o mal do Concello, eles pensan que sería bo para eles, no? Pero bueno, non se dan conta de que ao final o mal lle están facendo a toda a veciñanza desa ceda. Porque se o PP gobernara tamén tería Rex. Así o teñen noutros concellos. Non vai dicir aquí que de repente o PP vai ter o milagro económico, non. Bueno, que pasa? Que, por sorte, a veciñanza de Salceda é inteligente e o PP non goberna. Que farían coas choivas os últimos días? De repente, producíronse fochancas, como se suele dicir, e como lle gusta dicir a vos, en todos os concellos de Galicia. E vemos como todos os concellos de Galicia están sacando plans especiais para
arreglar isto. Iso non estaba recollido, iso nadie o preveía. Bueno, esos gastos hai que facerlle fronte e hai que asumilos e ofrecerlle servicios á veciñanza e, como ben dixen antes, tamén servicios que deberían financiar outras administracións. Pouco máis, agradecer a postura tanto de PSOE como do Bloque Nacionalista Galego, que a pesar de ser crítico como é, abstense, pois, ao final, para beneficiar os proveedores. Creo que unha postura que debería asumir o Partido Popular, non? Está ben que critiquen, evidentemente, para iso son a oposición, e está ben que fiscalicen o goberno, pero, bueno, sexan un pouco serios, sexan responsables e, pois, as traballos que están feitos, porque todos estes traballos están feitos, servicios que están prestados, pois, o lógico é que os proveedores poidan cobrar. Segunda quenda, Partido Popular. Ben, vamos a ver, señor Alejandro, as fochancas que usted dice, eu creo que na súa maior parte foron no ano 26, aquí estamos falando do ano 25, e se fora o caso tamén se quere meter ao ano 25, ese é algo excepcional que este propio expediente así o recolle, para gastos excepcionales, non por sistema esta barbaridade de cantidad. Se gobernase o Partido Popular non habría red, claro que habría red, pero quen lle dixo o contrario? Non, para iso non, eu non dixen eso, nin este grupo nadie dixo eso. Claro que había red, pero o red é unha cantidad, como xa dixemos en moitas ocasións, razonable e non esta auténtica barbaridade. Porque o red, claro que é moi difícil asustar o orzamento, iso ten claro calquera. Oiga, pero usted diga unha cantidad razonable e non me diga prácticamente o 50% ou o 40% do orzamento, que é unha auténtica barbaridade. Dicía usted tamén que foron reducindo o REC, pero se este do ano 2026 é maior co do ano 2025 aproximadamente en 600.000 euros, onde está a reducción, señor Alejandro e señora Salustiano? Onde está a reducción? Se aumentamos en case 600.000 euros. Algo falou tamén de falta de financiación. Pois sí, falta de financiación, pero tamén hai un control do gasto. Que pasa co control do gasto? Creo que tamén hai, que hai moito que controlar, moito. Señor Óscar, dicía usted que isto era necesario. Bueno, eu non sei que foi de vostede de fai un ano para cá, a verdad. Non sei porque antes con 1.050.000 euros votaban en contra e agora con 1.690.000 euros votan a favor. Non o entendo. E eu digo para os tres grupos. Nós non nos opoñemos ou deixámonos xa por activa pasiva en todos os expedientes ao pago das facturas a estes proveedores. O que estamos en contra é da xestión do goberno. E isto non é un ano en concreto. Levamos así moitos anos advertindo. E ustedes pecando no mismo. Levamos moitos anos. Podría ser un ano excepcional. Bueno, pois é un ano excepcional. Pero non, isto é reiterado, ano tras ano. E a competencia non é deste grupo en pagar os proveedores. A competencia de vostedes, que lle tiñan que haber pagado en tempo e plazo 30 días, pero xa non digo 30 días, home, pero cando se contrata ou cando se adjudica unha obra ou se pide un suministro, hai que saber se teñen cartos para poder pagalo. Non é, señor Juan, traigamos aquí este servicio e, bueno, despois xa cobrará cando corresponda. Non. Ustedes son os responsables que foron que encargaron os suministros e os traballos que aquí ahora se pretenden pagar. Vostedes, non é o Partido Popular. Eso vai polos tres. O señor Salustiano é bastante simple. Isto é bastante simple, este expediente. Isto é verdad que é bastante simple. Para nós isto non é bastante simple. Esta é unha desfeita que vai ter moitas consecuencias. Vai ter consecuencias a medio plazo. E o tiempo lo dirá. E non se repito, non nos damos a pagarle. O que nos estamos en contra é que a xestión. E a aprobación inicial que dicía usted foi en agosto de 2025. E aí xa había consignación nas partidas. E o goberno sabía que xa había facturas en determinadas áreas que non tiñan créditos xa no mes de maio. E non se recolleu eso. Non ten nada que ver que se presentaran alegacións e que entraron en vigor un mes ou 2 meses máis tarde.
na aprobación inicial se iban as partidas. Señor Salustiano, pasa que claro, hai que intentar tapar o que estamos dicindo. Hombre, a verdad que fixo un comentario, pois, malo. Dice que nos gustaría que isto reventase. Pero, señor Salustiano, con que nos toma a nós? Con hooligans ou que? Medio minuto. Por favor, señor Salustiano. Financiación dos concellos. Usted fai mención da Xunta. Da Xunta tendrá a súa parte, non digo que non. E do Goberno Central non hai. Do Goberno Central que vostedes apoian non hai financiación pendiente. Por a lei de dependencia, por exemplo. Na axuda ao fogar. E lembre o reglamento, o decreto que vostedes aprobaron estando vostedes na Xunta. Como se repartía esa financiación dese servizo? Está aí nese reglamento. Eso non o aprobou o Partido Popular. Esgotouse o seu tempo, Joaquín. Gracias, alcaldesa. Remato despois. Partido Socialista... Non hai terceira quenda. Apuntou mo antes a secretaria, que eu tamén lle preguntei, e non é orzamento. Partido Socialista. Gracias, todavía sempre. Usted sempre dice. Adiante, Xurxo. Benega. Bueno, a nosa posición creo que quedou clara. Podemos ser críticos co goberno. Temos facturas aquí de cantidad de establecementos de residentes de Salceda, e nós o que non podemos é o que non imos é a eliminar a posibilidade de que estes comercios, estes fornecedores de servicio cobren. Xa nos gustaría que cobrasen puntualmente, e esa é unha parte da crítica que facemos ao goberno. Agora, unha vez que se trae a este pleno, dígame vostede das facturas que antes mencionou, cales deixaría sen pagar porque lle parece que non deben pagarse. Diga polo menos iso. Movimiento Salceda, Alex. Joaquín, ¿quieres utilizar 3 minutos? Sí, que lle permito. Pero que sea para hoxe, Mire, señor Sebastián, pois é ben fácil. Usted pida un informe a señora interventora municipal, pida un informe cas facturas que cumplen os requisitos, que non teñen reparo, se cae algunha, e falamos. A mí, se quere que nomea as 2.200 e pico de facturas, vai ser un pouco complicado. Este pida un informe a señora interventora das que cumplen cos requisitos e tal, e falamos. É así de fácil. Vale, pois aquí a nosa posición, queríamos deixala ben claro, que, como dixen antes, este grupo non vota en contra de pagarlle aos proveedores, ás empresas, senón que vota en contra da nefasta e irresponsable xestión do que é o orzamento. Que quede ben claro que non estamos en contra dos proveedores. Sí que queremos darlle un consello aos proveedores. Lembremos que estamos en ano preelectoral, e sí que lle recomendaría aos proveedores deste concello que antes de prestar un servicio para este concello, que a señora alcaldesa lle asegure o correspondiente retención de crédito para así poder cobrar. Senón, estaremos dentro dun ano aquí outra vez co mesmo expediente, pero non con esta cantidad. Non con esta cantidad, bastante máis. Senón, veremos o que vai pasar daqui a un ano. Gracias, alcaldesa. De nada. Antes de someter a votación este punto, a mí gustaríame facer unha serie de puntualizacións, e antes desas puntualizacións, como é a segunda vez que faz mención a isto, a mí gustaríame saber como ten vostede o documento do pacto de investidura, porque eu estou segura de que nin a portavocía, nin Salustiano, nin Xurxo lle fixeron chegar. A min me gustaría saber como ten ese documento e como fala con tanto coñecemento de. Teño curiosidade, simplemente. Bueno, unha vez máis, REC, actitude catastrofista con todo o que teña que ver co aspecto económico do Concello, defendida, por suposto, por Joaquín.
alarmista, falando de consecuencias a medio prazo, deixando no aire, pois, bueno, a chegada da apocalipse, é habitual, non dice cales van a ser as consecuencias, pon na opinión pública ese temor, levan pasados anos, e aquí non houve ninguna catástrofe económica, incluso utilizaron na última campaña, nas eleccións, e aquí seguimos xestionando, e non só xestionando, sin subida de impostos, sin eliminación de servizos, creando moitos máis servizos. En fin, vostede foi concelleiro de Facenda. Pagaba 30 días? Estou segurísima de que non. Ogallá fose así, pero a situación é a que é, e como dixen, este goberno non subiu impostos e xerou novos servicios. Repetiuno tantas veces que cando un repinte as cousas moitas veces é que necesita convencerse a él mesmo. Votar en contra non é oporse a pagar, non, perdone. Votar en contra é oporse a pagarlle aos provedores. A cousa é ben clariña, non hai máis volta. Traballamos cas empresas locais, co comercio local, precisamente creemos e apostamos por elo. Ningunha empresa deixou de traballar con nós, espero que non sean ese consello que lle acaban de dar, porque creo que, en definitiva, confían en min, confían en nós, e por iso non deixaron de prestar servizos a este concello. Traballos realizados, facturas conformadas, crédito para pagar, non se subiron impostos, non se eliminaron servicios, pola contra, creáronse novos servicios novos, como diferentes gabinetes, campamentos e un longo, etcétera. Motivo máis que suficiente para aprobar este REC e facer o pago a todas as empresas e proveedores e autónomos e autónomas que sirven a este concello. Votos a favor deste REC? Votos a favor de Movemento Salceda e PSOE? Abstencións? BNG? Voto en contra? Partido Popular. Repetimos, posto que se dá un empate, votos a favor, Movemento Salceda e PSOE, abstención, BNG, votos en contra, Partido Popular. Sae adiante a aprobación deste REC co voto de calidade da alcaldesa. Pasamos ao terceiro dos puntos, expediente 1371/2025, declaración de especial interese e utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais das obras de conservación e mantemento do cemiterio en Pardarrubias. Defende este punto concelleiro de Facenda, Ales. Sí, bueno, como se lo hemos traído nos últimos plenos, tenemos aquí, pues bueno, dous puntos e bueno, penso que si o resto de grupos así o ben factible, supongo que non terán problema, debatimos os dous puntos xuntos e logo xa as votacións se fan por separado. Temos por un lado, bueno, declaracións de especial interese, temos dúas, no punto terceiro e no punto cuarto, e por un lado falamos de a comunidade do novo cementerio de Pardarrubias e por outro lado tamén da traída de augas de Condide. No caso do cementerio de Pardarrubias, bueno, son as obras que van a realizar, que é pues, o revestimento dos muros exteriores e o arranxo de tellas. Esta obra ten un orzamento de 14.460 euros e, bueno, no caso de que se aprobe o 95% da bonificación do ICIO, que sería unha bonificación de 446,64 euros. E no punto cuarto, que tamén é unha declaración de especial interese, trátase da comunidade de augas de Condide e neste caso, bueno, a obra que teñen pensado facer é a colocación de contadores digitais. Neste caso, bueno, temos un orzamento de 6.071 euros e no caso de aprobarse a bonificación do 25% trataría de ser unha bonificación de 227,49 euros. Todas estas bonificacións, evidentemente, bueno, dende o momento se acceden do goberno, estamos totalmente a favor, porque, bueno, ao final é unha forma de premiar un poquinho e aliviar un poquinho a carga a estes colectivos e estas asociacións que, bueno, que tan bo traballo fan por Salceda. Palabra, Partido Popular. Sí. Ben, vamos a ver, señora alcaldesa.
dice usted que nos deu o documento de pacto de investidura. Eu non sei se foi o Partido Socialista a debatir o punto logo. ou foi o BNG, pero ni un nin outro. Resulta que se publicaron nas súas páxinas oficiales, nas redes sociales. Entonces non fai falta que nadie non lo pase de extraperlo, como vostede pretendeu dicir. E cando era concelleiro de Facenda, que pagábamos aos 30 días, ahora mesmo non me lembro. O que sí me lembro que non había estes reconocimientos. Joaquín, estamos no punto de interese público. Aproveito o tempo, xa que non hai tempo para outra tema. Pero si lle sobrou tempo antes. Remato xa isto, alcaldesa. Non fale por abaixo, Santi. Remato xa isto. Mira, acaba vostede de dicir que ahora hai cartos para pagar. Home, só le faltaría que no mes de febreiro non hubiera cartos. Pero que vai a pasar a partir de maio? Quen vai a pagar esas facturas que van a entrar máis ou menos a partir de maio? Pois nos estaremos aquí, non sei, con isto mesmo. Ben, respecto ao punto, isto quere dicir que a veces o reglamento, pois, está como está, cando en este debía ser máis flexible, en ese tipo de puntos que todo o mundo estamos de acordo, pois non é necesario 10 minutos, 5 a 5, non é necesario tanto tempo. Ahora tamén me vai rebatir o regulamento. Non, pero digolle para que sepan o reglamento que vostedes aprobaron. E noutros puntos, como o anterior, que se é necesario, pois... Precisamente, é un regulamento aprobado por esta sesión plenaria. Aprobaron ustedes. Respete, siga adiante co punto da orde do día. Ben, aprobaron ustedes. Pois mire, nada, no caso dos dous son obras en beneficio do interés xeral dos veciños, neste caso das respectivas parroquias, como é o cementerio en Paz de Ruias e a Trella de Aguas en San Xurxo, que se bonifica, non é que sea moito, pero bueno, en Paz de Ruias 446 euros e en San Xurxo 227. Bueno, isto tamén de San Xurxo, lembre que tamén é unha competencia do Concello, señora alcaldesa, o abastecemento de agua para todos os veciños, non só para as farrapadas, para todos os veciños. Esa é unha competencia que ten ainda sin resolver, señora alcaldesa, para que logo fale de outras administracións. E nada máis, que estamos todos de acordo. Se vostede quere votar todo nun punto, pois con nós, sin problema. Partido Socialista? Sí, nós, como sempre, nestes casos, que é importante para as parroquias, estamos de acordo. Grupo Mixto BNG. O señor Núñez Troncoso quedoulle atrás unha competencia que é dos concellos, que todo concello debe ter un cementerio, este non o ten. Xa outro día se lle esqueceu. En todo caso, tratar con cariño o tecido asociativo que o que nas parroquias realmente suple as carencias do concello, sexa este ou sexa outro, calquera, e en todo caso o noso voto a favor. Pasamos, pois, a votación destes dous puntos, o 4 e o 3 de declaración de interese e utilidade municipal. Votos a favor. Unanimidade en ambos os dous. Punto 5, expediente 1011/2025, aprobación definitiva da ordenanza reguladora do Servizo de Recollida de Tratamento de Residuos Municipais xerados no Concello de Salceda de Caselas. Defende este punto o concelleiro de Medio Ambiente, Marcos Troncoso. Ben, boas tardes, noites a todos os compañeros e compañeras da corporación e aqueles veciños e veciñas que nos venden da canle de YouTube e os que estades aquí en sala. Neste punto traemos a aprobación a ordenanza de reguladora de servizos de recollida e tratamento dos residuos municipais xerados no Concello de Salceda. Recordamos que no pleno do 30 de outubro, pleno ordinario, trouxemos a aprobación inicial desta ordenanza, unha ordenanza que, bueno, hoxe non vamos a entrar nos seus puntos, no seu contido, máis alá de que, bueno, decir que é unha ordenanza que o que pretende é regular a xestión dos residuos de competencia municipal e tamén supón adaptación á legislación, a normativa vixente, non? Sobre todo as leis 7/2022 e a lei 6 de 2021, son leis de xestión de residuos e
e xestión de solos contaminados. Ben, esta ordenanza foi aprobada por unanimidade, publicouse o 13 de novembro no Boletín Oficial da provincia e, bueno, pois estivo en exposición pública durante 30 días hábiles. Neste período houve soamente unha achega, unha alegación por parte de Salustiano Guerra, como concelleiro do Bloque Nacionalista, e o 13 de decembro, que paso a ler moi rapidamente. Salustiano Guerra García, bueno, con todo respeto, Tano, vou a ler ao documento. Salustiano Guerra García, concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, a nome do presente escrito, manifesta: o pasado 13 de novembro foi publicada no BOP de Pontevedra anuncio de acordo da Corporación Municipal pola que se aprobaba de xeito provisional a Ordenanza Municipal Reguladora do Servizo de Recollida e Tratamento dos Residuos Municipais. Dentro do prazo legal, este concelleiro presenta as seguintes alegacións. Artigo 14.2, apartado D, engadir ao final, mentres o persoal técnico non considera admisibles as bolsas de compost. Artigo 15, apartado B, engadir, realizando o tratamento dos residuos por si mesmo mediante a compostaxe local, domiciliaria ou comunitaria, con notificación previa ao Concello cando corresponda, de maneira que computen as cantidades de biorresiduos xestionadas mediante este método. Artigo 16, último parágrafo, engadir, co obxectivo de evitar malos cheiros na área urbana, as bolsas depositaránse nos colectores entre os puntos suspensivos porque o párrafo é máis largo. Artigo 18, engadir un novo apartado. O Goberno local negociará coas entidades veciñais de cada súa parroquia a colocación de contenedores deste tipo de residuos. Refírese a pilas e acumuladores. Artigo 19, engadir un novo apartado. O Goberno local negociará coas entidades veciñais de cada súa parroquia a colocación de contenedores deste tipo de residuos. Refírese a aceites de cociña. Artigo 20, apartado C, engadir recollida mediante iniciativas de carácter solidario a través de entidades de protección social ou outras debidamente identificadas e registradas e autorizadas pola entidade local. Artigo 24, último parágrafo, engadir ao final, previa publicación onde corresponda. E, por último, artigo 31, apartado O, engadir ao final, cando os medios para a compostaxe foran proporcionados polo propio Concello. Polo que se solicita o seu traslado ao conxunto da Corporación Municipal para o seu debate e aprobación se procede. Ben, unha vez revidas estas alegacións, se estudiou por parte do Departamento Técnico, do Departamento de Medio Ambiente, e, bueno, se está conforme nas alegacións, prácticamente na totalidade, son 8 alegacións. Se ven, dúas delas sí que temos algunha obxección, a hora de incluílas no documento original. Unha delas é o artigo 16, donde, bueno, é un artigo no que fai referencia ao horario para o depósito dos residuos, non? O horario que diferencia entre verán e inverno, e, bueno, a chega que fai o Grupo Nacionalista Galego, pois fai referencia que sexa na área urbana. Nos creemos que tamén é conveniente que sexa no núcleo de poboación. Entón, a frase quedaría que o obxecto de evitar malos cheiros na área urbana e núcleos de poboación. As bolsas depositaránse nese horario. Esa é unha excepción. E o artigo 31, pois, dentro do Departamento Técnico, consideran que é mellor deixala tal como está, de unha maneira un poquinho máis aberta, porque se ven certo que no informe que redacta a técnico, nos suxire que a previsión das vindeiras normativas pois que se endureza un pouco, bueno, máis que endurecer, 5 minutos, Marcos. Que xa remato. Que todo deriva en que o Concello vai ter que rexistrar as cantidades ou os volumes de materia orgánica que se xestionan de maneira privada ou non por ningún tipo de recollida dos contenedores ou compostaxe comunitaria, co cal é posible que a mellor nun futuro teñamos que facer algún tipo de inspección, iso todo falando así dende o que se prevé que pode haber nas seguintes normativas, non? Incluso a posibilidade de bonificación por compostaxe, bueno, pois que podamos ter aí unha porta na que se podan facer, pois eso, digamos, non me sale a palabra, de inspeccións ou calquer tipo de asesoramento. E nada, do resto, quedaría todo engadindo estas alegacións,
E pouco máis, se queredes entramos ahora en algunha en concreto a debatila. Partido Popular. Boas tardes a todas e todos, público presente, membros da corporación e tamén a todos os que nos seguen a través das redes sociales. Estamos ante unha nova ordenanza coa cal pretendemos, esperamos, que se mellore a xestión dos residuos municipais. Un reto complexo, pero non imposible, que nos ten que servir de guía hacia un modelo máis sostible para a súa xestión. Unha nova realidade que necesita o compromiso activo de todos nós, de todos os veciños e veciñas, empresas e comercios e demais persoas xeradoras de residuos como axentes corresponsables na xestión dos residuos que producen. O noso grupo, no pleno do 30 de outubro, xa presentou unha emenda na cal propuxo unha serie de puntos en aras de mellorar dito documento, referentes aos artigos 16, 18 e 19. Emenda que foi recollida e aprobada por unanimidade en dito pleno. Podemos decir que estamos ante unha ordenanza viva, na cal, sen dúbida, queda aberta a futuras modificacións. Por exemplo, futuras bonificacións que se pudesen introducir para aquelas familias e pequenos comercios que acrediten unha correcta separación de residuos, xa que non se trata só de sancionar o que incumple, sino de incentivar o que fai as cousas ben. Un dos ayuntamientos pioneiros en fomentar esta medida é o de Almería, donde a partir deste ano 26 xa aplica bonificacións de hasta o 15% no recibo da basura. Por que non no noso concello? Creemos que é algo a ter en conta para un futuro estudo. Por outro lado, vemos interesante que se fixese público a todos os veciños un informe semestral sobre custos, aforros, niveles de reciclaxe e grado de cumprimento dos obxectivos ambientais, unha forma de facer partícipes dos logros a toda a veciñanza e consolidar o compromiso activo na xestión dos residuos. Tamén propoñemos que durante o primeiro ano de implantación se leve a cabo un calendario de charlas informativas para toda a veciñanza acerca desta nova ordenanza para facilitar e explicar a adaptación da mesma, así como a colocación de carteles ou adhesivos informativos nos contenedores onde se recollan os horarios de depósito xunto cos días de recollida. Ben, tal como xa manifestamos no pleno de outubro, o noso voto vai ser favorable. Moitas gracias. Partido Socialista. Boas noites a todos e a todas. É unha ordenanza xa debatida, aprobada inicialmente no pleno do 30 de outubro. Entendemos que as alegacións propostas polo BNG son acaídas, as que se poidan quitando, se hai algunha que por algún motivo técnico, como dixo o señor compañeiro de área, non se pode indicar, quedaría fora, evidentemente, e como nos parece tamén ben as aportacións que acaba de facer o Partido Popular da necesidade de, charlas, pero non sei se charlas, pero si por facer indicacións en tablones de anuncio, tanto nas parroquias como na página web do Concello, para que a xente este informada tanto dos horarios de recollida como das demais disposicións que impón esta ordenanza, que entendemos que ao longo do tempo deberá ser modificada. BNG, Grupo Mixto. Ben, as nosas achegas no tempo de exposición de xeito provisional da ordenanza aprobada en outubro deberonse a falta de tempo material para facelo antes do pleno no que se pasou esta ordenanza. En todo caso, aledámonos de que se recollan prácticamente todas. As dúas que hai algo de diverxencia, eu quería explicar por que se propuxeron. Unha delas é o artigo 16, o tema dos valos cheiros na área urbana. Os horarios, nos decíamos que isto non se aplicase na zona, nas parroquias,
porque nas parroquias de pouco vale o non haber recollida diaria, de pouco vale que botemos o lixo ás 9 da noite se ás 7 da mañá e ás 11 da mañá e ás 3 da tarde pasamos por diante do contedor e o contedor non foi recollido, co cal non tería sentido establecer un horario de rixidez en canto ao depósito nas zonas rurais porque non hai recollida diaria, cousa que na zona urbana ao haber recollida diaria si afecta que o lixo estea desde as 10 da mañá ata o día seguinte deitado ali nos contedores, eso provoca efectivamente cheiros non só para a cidadanía que vive próximo aos contedores, sino incluso para a xente que transita polas beiras rúas, non? Bueno, válenos a redacción que se lle dá así un pouco xenérica de núcleos de poboación e o do 31 que non se recolle nos, que cando se fala de inspeccións do Concello en lugares de compostaxe, incluso privados, nos dicíamos cando os medios de compostaxe foron proporcionados polo propio Concello, porque eu entendo que se eu teño unha composteira na miña casa que fixen eu, indudablemente o Concello non é quen para inspeccionarme. O poñía nese sentido. Parece que hai posibilidades a corto prazo ou a medio prazo de que a legislación vaya no sentido de favorecer ou, bueno, de premiar de algún xeito, tal vez a través de recibos ou xa se verá a posibilidade da xente que faga compostaxe. Entón, bueno, chegado aquel momento, pois miraremos como se aplica eso e con que medios contan as persoas que teñen a ben facer eso de xeito voluntario. Bueno, tampouco vai ser esta discrepancia tampouco vai ser un tema para que poñamos en dúbida de que a ordenanza en sí creo que está moi ben recollida. Segunda quenda, Marcos, Movemento Salceda. Sí, estes dous artigos tamén me parece moi acaecida o debate en ambos dous e efectivamente nos non vamos a facer inspeccións en todas as casas, ni moito menos, ni nos vamos a meter en como a xente composta, por suposto, máis alá dos composteiros que nos si damos, que aí si, bueno, firmamos unha especie de contrato nos que, bueno, comentamos a xente a posibilidade de poder entrar a inspeccionar, pero non só inspeccionar, sino asesorar como se pode compostar debidamente, non? Entón, bueno, pois foi unha suxerencia que nos fixeron dentro do Departamento de Medio Ambiente, e mellor deixarla como aberta pola posibilidade de modificación nun futuro que haxan novas leyes, non? Bueno, pois en canto ás aportacións do Partido Popular, efectivamente, un documento vivo. E, bueno, sabedes que en materia de medio ambiente e máis en materia de residuos están saindo normativas cada 2x3 e seguramente nun futuro pois teñamos que vir coa ordenanza seguramente para modificar algún artigo e adaptalo a normativas que veñan de aquí en diante. Nos, sí, efectivamente, xa facemos charlas todos os anos na Casa de Cultura para, bueno, un poquinho para divulgación de separación, de como reciclar, como compostar, e, bueno, que sí que animamos a xente a que presencie máis este tipo de charlas, porque, bueno, a veces a afluencia non é todo ou esperada que nos gustaría, pero, bueno, nos seguiremos facendo estas campañas de divulgación e tamén nos facemos no colexio, a través de moitas veces de Sogama e da Xunta que nos botan tamén un cable co servizo que teñen. E, bueno, intentaremos tamén pois facer divulgación da nova ordenanza e se fai falta pois facer algún tipo de tríptico ou documentación para colocar nos centros culturais ou centros veciñais, pois perfecto, todo sexa porque se leva adiante esta ordenanza. Partido Popular. Segunda quenda, PSOE, BNG. Votamos, pois, entón, esta aprobación definitiva da ordenanza reguladora do Servicio de Recollida e Tratamento dos Residuos Municipais xerados no Concello de Salceda de Caselas. Votos a favor. Unanimidade. Punto 6. Expediente 358/2026. Aprobación do convenio para asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para acceso ás prazas do Corpo da Policía Local. Concelleiro de Policía Local, Álex. Sí, bueno, traemos neste 6 punto aprobación
do convenio, no? Do borrador de convenio co AGAS, co Academia Galega de Seguridade Pública. Bueno, un convenio que é prácticamente igual que o que se estaba vixente hasta anteriormente, no? O que con data do 6 de marzo de 2018 asinouse o anterior convenio entre a AGAS, a Academia Galega de Seguridade Pública, e entre o Concello de Saceda e Caselas. Este convenio tiña unha vixencia de 4 anos e no 2022, o 16 de febreiro, renovouse este convenio, con esta prórroga. Como só permitía unha prórroga, esta rematou o 16 de febreiro deste ano e, polo tanto, hoxe traemos aquí a este pleno ordinario a aprobación do convenio para continuar con este servicio, non? Ao final, bueno, o borrador de convenio tedelo aí no expediente e, bueno, o borrador que nos mandan dende a Academia, o borrador que se asina con todos os concellos e, bueno, donde indica pues, como son os plazos, como son as condicións para solicitar pues, as plazas de policía local. Ao final, este convenio o que fai é que dende a Academia Galega de Seguridade Pública se fagan as probas de selección, no? Aforrándonos pois, o Concello facer todo ese proceso de selección para incorporar tanto novas plazas de policía local como de auxiliares de policía local. E, polo tanto, bueno, a verdade é que é unha ferramenta cómoda tanto para os concellos como para as persoas aspirantes a policía local que, bueno, ao final, cunha sola posición xa entran nunha bolsa de traballo na que poden optar a moitos concellos de Galicia no seu traballo como policías. Conta cos informes favorables, aparte, bueno, como se pode ver no informe non consta gasto para o Concello de Salceda, así que, bueno, entendo que non haberá ningún problema en volver a asinar este convenio coa AGAS. Palabras, Partido Popular. Boas noites, membros da corporación, veciños aquí presentes, os que nos estean vendo neste momento, e tamén aqueles homes e mulleres que o fan e veciños que o fan e o vexan cando así o consideren. Ben, o que se pretende aquí é aprobar, como se dixo, pois, a cesión de todo o que significa a tramitación pois de ter e contar a nosa plantilla da Policía Local con máis membros, non? O certo é verdade que levamos tempo advertindo de que o Goberno tiña e debería, cousa que non fixo, planificar con tempo o feito de que persoas da nosa Policía Local se vayan xubilando ou que estean unha segunda actividade, polo tanto, os membros do Corpo de Seguridade Local do noso Concello, pois como todo mundo é sabedor e todo mundo o padece e todo mundo pois en algún ou outro momento comenta en situacións onde se precisa desa presenza da Policía Local, pois está en baixo mínimo, está en unha situación de absoluta precariedade en canto a horas dedicadas ao servicio e tamén, por suposto, a todo o material que dispón para prestar ese servicio á ciudadanía, non? Un servizo esencial de primeiro orden, de primeira necesidade, e que nos últimos 19 anos, que se dice pronto, 19 anos de xestión de goberno de esquerda no noso Concello, vemos como non só non se incrementou o membro da Policía Local, senón a día de hoxe temos a efectos operativo menos un policía local, non? No ano 2007 había 6 policías locais activos en pleno rendimento, para que se me entenda o que quero expresar e decir, e a día de hoxe temos 5 e un en segunda actividade. O que isto significa que o goberno actual non planificou cando este portavoz lle advertiu fai meses atrás do que iba a suceder en este ano 26 e non puxo en marcha o mecanismo para que tivésemos a día de hoxe xa en plantilla ese novo policía local ou eses 2 novos policías locales para que os veciños non sufrisan pois as consecuencias que é ter un policía menos no noso Concello, como digo, a pleno rendimento, porque esa segunda actividade pois impide pois patrullar na rúa, non? Ou facer servicios nocturnos, entre outras. O que vai a suceder é que con este acordo plenario vamos a delegar as competencias, pois como se dixo na Academia Galega de Seguridade. O Concello pois lanzou esa convocatoria de 2 plazas que a día de hoxe creo que todavía está sin publicar no Diario Oficial de Galicia. Unha vez feito iso, iniciarás internamente ese procedimento e todo eso vai levar un tempo
que na súa fase final, cando teñamos aquí con nós a ese novo ou nova ou novos ou novas mulleres ou homes que van a formar parte da nosa policía local, pois estaremos no último trimestre deste ano 26, se nada ocorre, que espero desexo que así non sea, para que iso suceda. É dicir, que vamos a ter incorporados a plantilla da policía local no último trimestre deste ano 26 eses dous novos membros da policía local. Por lo tanto, 19 anos de goberno cunha plantilla que segue nos seus membros na mesma cantidade que fai 19 anos, xa me dirán vostedes se aceda en todos os ámbitos de necesidade, de mobilidade, de o que é a seguridade en sí, o que sucede en fechas puntuales ou en noites puntuales ou en ámbitos puntuales digamos de tráfico de drogas, de sucesos que lamentablemente incrementaron nos últimos anos, ou puntualmente, ainda que en algúns anos poida baixar, pois xa me dirán vostedes se non era máis que necesario ir incrementando paulatinamente a plantilla da policía local. Cousa, por certo, que nós levábamos nos nosos programas electorales de incorporar en cada mandato a 2 membros da policía local cada 4 anos. Por lo tanto, o noso voto respecto desta delegación de competencias e novo convenio coa Academia Galega de Seguridade, pois lógicamente vai ser a favor e lamentamos o que manifestei anteriormente, que este goberno non fixese os deberes a tempo durante os últimos 19 anos e tamén nos últimos meses advertindo do que iba a suceder. Gracias. Partido Socialista. A favor do convenio e de que o antes posible se reforce a policía local con esas novas plazas. Grupo Mixto, BNG. Ben, trátase de un novo convenio que en todo caso vai sustituir o anterior. A maioría dos concellos hoxe deste nivel teñen delegadas na Academia Galega de Seguridade Pública as convocatorias e selección de personal destinado ás policías locais e o noso voto a favor. Alex, Movemento. Sí, bueno, como sempre, o PP en vez de limitarse a apoiar sempre ten que votar así un poquinho, o sea, a súa doses de manipulación e de mentira. Bueno, sabía que iba a salir por aí, non? De feito, xa tiña... Bueno, pensei que iban a salir por outro lado. Bueno, foron distintos, non intuín ben por onde iban a salir. Bueno, como ben dice, sí, se advertiu, pero bueno, como ben sabe, hai que continuar os procesos que hai que continuar. Para poder convocar unha praza na administración pública, esa praza ten que estar vacante. E hasta que unha persoa se xubila, esa praza non figura vacante. Como ben sabe, había outra praza de segunda actividade que, bueno, sí, era un axente fixo e había que asignalo a súa praza de segunda actividade. Como ben sabe, para iso hubo que facer unha modificación da redacción de postos de traballo que viu este pleno, non sei se se lembra que votou en contra. E tamén, unha vez que está esa RPT aprobada, hai que aprobar o orzamento municipal para consignar con fondos esa praza. Como ben sabe, o orzamento aprobouse, como ben dixeron fai uns minutos, casi a final de ano, no mes de outubro, non? E, polo tanto, unha vez que se aprobou o orzamento, esa praza xa figura vacante e, polo tanto, xa se pode convocar. Como supoño que leu ben o convenio, aquí no convenio especifica que para as novas prazas de policía local que o Concello quera convocar debe comunicalas a Academia antes do 1 de xaneiro de cada ano, non? Por lo tanto, bueno, creo que dende outubro que se aprobou o orzamento e xusto a principios de xaneiro que se xubilou o axente, creo que o único xaneiro que hubo foi deste ano, non? E así foi, o 28 de xaneiro o Concello de Salceda lle comunicou á Academia, estando o convenio en vigor, porque estaba hasta o anterior convenio, a solicitude de 2 novas plazas de policía local, o máis axiña que podemos. O Gallá estiveramos antes, sí, está claro, pero bueno, ao final os prazos da administración, a veces, incluso nós tamén, a administración, tamén chocamos con eles. Pero bueno, tamén antes de final de ano, o Concello de Salceda lle comunicou a GAS a solicitude de 2 plazas de auxiliar e, polo tanto, bueno, por sorte, ahora no mes de marzo, a Policía de Salceda se reforzará con 2 auxiliares de Policía Local, non son axentes, é certo, pero, bueno, sí que van a botar unha man e manter un pouco
a normalidade neste corpo de seguridade. E logo, bueno, continúan con esas, botando así esas manipulacións, esas medio mentiras, dicindo que, bueno, que ao final a medios de persoas, bueno, é certo que, bueno, é certo, é medio certo, como sempre, no? Que non aumentamos, bueno, sí que se aumentou nunha praza fai 3 ou 4 anos, cando se creou a praza de oficial de policía, polo tanto, quedou unha praza de axente vacía que se ocupou, por certo, tamén mediante a Academia Galega de Seguridade. Por lo tanto, bueno, unha mentira máis do PP que vai soltando, ou a mellor non se acorda, tampouco sei. E tamén, bueno, soltando que faltan medios técnicos, que non sei que, bueno, non sei, se faltan medios técnicos, non o solte así, diga as cousas con certeza. Se falta algún medio técnico, pode decirlo sin ningún tipo de problema. E, bueno, e decir que, bueno, evidentemente, pues, me alegra que apoyen este convenio, non faltaría máis, e para conseguir que, bueno, Salceda siga sendo unha vila, como leva demostrado nos últimos anos, cunha criminalidade baixa, e iso tamén é evidentemente gracias aos corpos e forzas de seguridade, os locais e tamén os do Estado, que tamén quero aproveitar para agradecer as boas relacións que temos coa Garda Civil do Porriño, a Garda Civil encargada de Salceda, e que sempre podemos contar coa súa colaboración. Partido Socialista? Sí, Partido Popular, certo. Señor concelleiro, nós o que vimos aquí a dicirlle a realidade, e mostralo e ponlo diante do espello. Vostede é un nefasto xestor respecto da policía local. Non había plazas para convocar antes, non as había. E que para vostedes non a policía, para vostedes non era necesario no ano 2012, no ano 14, no ano 16, no ano 18, no ano 20, no ano 22, no ano 24, para vostedes non era necesario incrementar as plazas de policía, verdad? Non era necesario. Está todo perfecto. E a día de hoxe tampouco. E fai medio ano e un ano atrás tampouco, verdad? Temos coberto os fin de semana, temos coberto todas as noites, temos sempre 2 policías locales, verdad? En turno de noite, que sí. Pero vostede que quere facer? Parvo a xente? Non, a min, home. A min, claro que non o vai facer. E a xente tampouco. Pero que a xente sufre e padece as consecuencias de non ter un servizo á altura dun pobo como o noso. E vostedes ven aquí a pretender defender o indefendible. Xa bastante fan o membro da policía local, xa bastante fan cos medios, tanto humanos como materiales. Mire, claro que podía dicir algún, pero non o digo por responsabilidade, porque hasta dá vergonza fai un tempo atrás do que non dispoñían por seguridade. Por favor. Para vostede está todo perfecto, planificación de seguridade, verdade? Cando realmente se necesita a policía local non é capaz ni acordar con eles esas noites necesarias para que haya policía local suficiente para atender pois o que previsiblemente poida suceder, como así lamentablemente en moitas ocasións suceden cando hai grandes eventos no noso concello. Home, por favor. O que pasa é que a vostede lle molesta que se lle digan as realidades que padecemos no noso pobo. E iso non significa que, por outro lado, lóxicamente, en puntos de acordos plenarios, votemos a favor, lóxicamente. Hombre, como non vamos a votar a favor deste convenio para que se proceda a toda a tramitación con leva previso, insisto, coa reprimenda que vostedes, lóxicamente, merecen pola súa nefasta xestión en todos os aspectos con respecto á nosa policía local. Partido Socialista, Grupo Mixto, BNG. Antes de votar o punto, a mí me gustaría saber de que material carece a policía local, que está moi ben que a defenda, nós tamén a defendemos, e de que instalacións. Falou de instalacións e material, gustaríame saber de que, xa que a nós non lo traslada, e o mellor a vostede sí, curiosamente, pois nos gustaría que o dixera aquí, ante toda a veciñanza. Aumentouse a plantilla de 6 a 7 e próximamente en 2, que fará un total de 9 efectivos. Non lle vou consentir que fale de inseguridade nun dos povos máis seguros de toda a provincia. Vostede non forma parte da mesa de seguridade, nós sí. Os datos de subdelegación desminten todo o que acaba de decir. Proba delo, pois o resultado do traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado, xa non me interrumpa, que eu non o fago cando vostede fala.
Se dice tergiversar. Non me interrumpa cando eu falo, que eu non o fago cando vostede fala. Somos un concello seguro e os datos están recollidos das mesas de seguridade e non me gusta que fale así do noso povo. Poñe exemplos de cando das cousas esas que dice que sucede tan tráxicas e que non contan nese momento con quenda de policía local. Poñe exemplos, non solte o aire as cousas sin dar datos. Xa nos gustaría nos que os reforzos na policía fosen máis, igual que nos gustaría tamén que o diñeiro adicado por outros organismos fose máis para a seguridade, que non o é. Dito isto, vamos a votar a aprobación do convenio para a asunción da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para acceso ás prazas do Corpo da Policía Local. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto 7 da orde do día, expediente 405/2026, cesión gratuita da parcela R5 do PERI UE 02, polígono 2, ao Instituto Galego de Vivenda do Solo, IGUS, para a promoción de vivenda de protección pública no Concello de Salceda de Caselas. A proposta do acordo desta sesión plenaria di o seguinte: considerando que dende o Instituto Galego de Vivenda do Solo están a desenvolver diferentes proxectos en colaboración co resto das administracións públicas para facilitar o acceso á vivenda á mocidade e ás persoas con especiais dificultades, entre os que se encontra o programa de edificación de vivenda de promoción pública en solo urbano cedido previamente polos concellos, considerando ademais que o Concello conta cunha parcela resultante, a R15 do polígono 2, do PERI, que nos denominamos PERI da Gándara, o anterior era PERI de Besa, que segundo se recolle no plano de ordenación da modificación puntual e de ampliación a ordenanza número 1, edificación de vivenda colectiva, neste caso de reservada exclusivamente para vivenda protegida. Considerando ademais a conveniencia e oportunidade de ceder gratuitamente á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia, S.A. Bipugal, participada maioritariamente polo Instituto Galego de Vivenda e solo esta parcela da que falamos, vistes os trámites realizados polo Concello, conta con informe favorable tanto de intervención como técnico, a memoria xustificativa da Alcaldía dos fins que persegue a cesión gratuita desta parcela, o informe técnico donde se fala da superficie total a ceder, que é de 1.060 metros cuadrados e unha edificabilidade de 1.703,13 metros cuadrados, resultando unhas aproximadamente 17 vivendas, un informe de valoración desa parcela de 58.746,53 euros. Todo isto nun expediente que está completo, que a través da providencia do 20 de febreiro se puxo en marcha, non chegou a comisión, pero chega a este pleno de xeito completo e foi vos trasladado, pois, creo que o día seguinte da comisión, para que tuverades cumprida información. Decir que no último pleno, que foi de carácter extraordinario, no que precisamente aprobamos non todos, Movemento Salceda, PSOE e BNG, a ceder gratuitamente a parcela da Devesa. O Partido Popular, quero recordar que votou en contra, abstivéronse, certo é, abstivéronse, non votaron a favor da cesión gratuita desta parcela para a vivenda. Dixen nese pleno que o seguinte, traería as 3 parcelas do PERI, tanto da Devesa como da Gándara, para cedelos de xeito gratuito á Xunta. Finalmente traese esta parcela destinada exclusivamente á vivenda protegida. Temos claro que non imos hipotecar o resto das parcelas a 5 anos, porque son os requisitos que así recolle o IGUS. Primeiro agardaremos a que creen vivenda na Devesa, que foi a que escolleron, e na que agora agardo que aprobemos para así poder ceder e sigan construindo nesta reserva de terreo vivenda. Faremos esa cesión deste apartado, e unha vez que construan aí, e se necesitan máis terreos, pois así o faremos.
O resto de parcelas son necesarias para o programa de creación de vivendas que necesitamos. As propiedades da nova rúa non chegaron a un acordo á hora da apertura da rúa vai a ser unha realidade, pero eles non chegaron a un acordo en canto a homologación, polo tanto vamos a iniciar un proceso de permuta forzosa e para ello necesitamos terreos para realizar esa permuta forzosa que serán precisamente os destas parcelas que ten o Concello en propiedade. Tras o que se falou aquí no último pleno, pues consideramos que é moi oportuno ceder esta parcela, que, como xa dixen en varias ocasións, está destinada precisamente a iso, a vivenda protexida. Decíamos antes, casi 17 vivendas, depende un pouco do formato dos proxectos, terían cabida nese espazo. Paso-vos a palabra, calquer cousa que vos poida aclarar. Palabra, Partido Popular. É moi preocupante que a señora alcaldesa non sepa das necesidades da policía local. Moi preocupante. En canto a este punto, lóxicamente, quedou ben claro o posicionamento do noso grupo, este grupo maioritario desta corporación, respecto da creación, construción, necesidade da vivenda, do lugar a donde construíla e, por tanto, nos vamos a votar a favor de este acordo plenario, sen entrar en máis cuestión na tramitación administrativa, que lóxicamente estamos no inicio dela e que vai ter aínda un percorrido longo. E, polo tanto, volvemos a dicir, como dixen no pleno anterior respecto da cesión da parcela da Devesa, vivenda sí, na parcela da Devesa na súa totalidade no, e sí no ámbito do PERI da unidade de execución 02 ao lado do actual centro de saúde. O certo é verdade que para que o Concello poidese ao longo dos últimos anos coa aprobación unánime das diferentes corporacións o desarrollo dese PERI é porque nunhas normas urbanísticas que están a día de hoxe en vigor e que tanto o BNG no seu momento como tamén o Partido Socialista tanto criticaron e que nós 30 anos despois dicimos que é necesario unha reforma profunda porque, lóxicamente, o urbanismo en todo o seu conxunto, no planteamento do mesmo, na mobilidade, na sustentabilidade, no material que se usa, no disfrute e uso que facemos as persoas no século XXI con respecto ao anterior, das necesidades da sociedade, dos equipamentos que se necesitan, etcétera, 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 lóxicamente é moi diferente as persoas que legislaban e as persoas que teñan a responsabilidade dos planeamentos urbanísticos non só en Galicia, senón tamén en España e no resto do mundo, non? Por lo tanto, o certo é verdade que, como digo, gracias a esas normas que temos, pois se pode desarrollar ese PERI porque está contemplado o ámbito a desarrollar. E iso é o que se fixo nos últimos anos. É certo que inicialmente o noso grupo non votou a favor do diseño interno do PERI porque non estábamos de acordo pois como iban a quedar as rúas. Posteriormente o goberno daquele momento volveu a traer al pleno a modificación do desenvolvemento interno dese PERI e aí sí apoiamos e votamos unánimemente pois o como iba a quedar e como está quedando pois ese ámbito. Abriuse un primeiro polígono que é ata onde chega a rúa Mártir do Sobredo a día de hoxe e que continuará no futuro próximo a través desa urbanización que se vai facer a través dos fondos extra da Diputación que imagino que vendrá a pleno a licitación nos próximos meses a este pleno municipal. E, por lo tanto, estamos de acordo en construir vivenda aí, tal como recolle ese acordo plenario unánime no seu momento de como iba a quedar e como dixen, vamos construindo e desarrollando ese ámbito da unidade de execución 02. E iso é o que podo decir a día de hoxe. Voto afirmativo, contentos de que se inicie a cesión desta parcela, igual que espero e desexo que se faga tamén con outras que están a día de hoxe xa dispostas e que estarán máis no futuro, independentemente que, como dixen antes, quede tramitación administrativa e documentación para seguir completando o expediente que hoxe, entre comillas, iniciamos. Partido Socialista.
Boas noites de novo. Continuando co expresado no anterior pleno, entendemos que a necesidade de vivenda no Concello de Salceda é bastante importante, sobre todo tanto polo elevado prezo que chegaron os alugueres como pola prácticamente inexistencia de vivenda tanto nova como usada no mercado. Entonces entendemos que é necesario isto. Nada, simplemente nos sorprende o tema da permuta forzosa. Entendo que pola rúa que se quere facer aí, Sí. non? É inviable chegar a algún tipo de acordo entre Levan un ano negociando, non foron quen, polo tanto, nos necesitamos ese No, estudio. máis que nada porque entendo que van a acabar perdendo, pero bueno, iso xa é cousa de cada particular. Efectivamente. Vale, evidentemente, o noso voto vai a ser a favor desta cesión. Grupo Mixto BNG. Iso non quere decir que non se vai abrir a rúa, a rúa vai se abrir igual. Ben, o Gallá, dentro de pouco tempo, vexamos noticias en positivo con esta cesión. Eu non son moi optimista de que o Instituto Galego da Vivenda realmente se meta a edificar nunha parcela que efectivamente non cumpre os seus obxectivos en canto que teña en este momento concesión directa de licencia, non? Ao mesmo tempo, as outras dúas, si xa teño dúbidas, se falase de ceder as outras dúas parcelas de titularidade municipal, realmente xa sería para botar a man a cabeza. Porque eu quero seguir lembrando, hai 15 días tivemos aquí un debate sobre vivenda, de que a Xunta de Galicia continúa tendo 50.000 metros cuadrados en Salceda. Dá para moito. Dá para ordenar toda unha zona, dá para equipamento e dá para vivendas. Pero a Xunta de Galicia sigue calada nese aspecto, sigue caladiña, ten aí 50.000 metros e, mentres tanto, este Concello está facendo esforzos, cedendo terreos para que a Administración galega faga vivenda pública. O Gallá, o pesimismo se convirta en positivo e vexamos que a Xunta de Galicia se toma en serio esta cesión. E o que acaba de dicir o señor o voceiro do Partido Popular, o señor Rodríguez Davila, sobre alteracións do urbanismo, as normas subsidiarias que temos teñe prestado moi bo servizo, creo que este Concello e hacia a súa cidadanía, a veciñanza. En todo caso, un plan xeral sabemos o que é, e as normas subsidiarias admiten modificacións. Eu recentemente escoitaba con moi bo criterio e temos buscado información e efectivamente así é, de que o plan xeral de urbanismo de Barcelona é do ano 76 e xa tivo 1.200 modificacións. Mire como non fai falta un plan xeral, simplemente, efectivamente, o que nos decía ese técnico aquí nunha reunión é corrixir o que queiramos corrixir, o que creamos que se debe corrixir nas normas subsidiarias. Pero as normas subsidiarias teñen dado moi bo resultado no planeamento urbanístico. Outra cousa é a falta de desenvolvemento nos núcleos rurais que se ten dado históricamente desde a aprobación das normas. Ese é outro cantar. Agora, as normas subsidiarias tal e como están son moi bo instrumento urbanístico neste Concello. A nos gustaríanos, se realmente teñen en algún momento algunha proposta de modificación, nos comprometemos a mirala con moito interés. Segunda quenda, antes de pasar a palabra ao Partido Popular, tócame a min defender este punto como alcaldesa responsable de urbanismo. E ao final vai ser verdade iso de que solo creo eu a rueda, máis que ti, Santi, neste eido da vivenda, cousa sorprendente, está sendo así. E a min, que me gusta moitísimo ler entre líneas, tomei o anotado que dixo, bueno, creo que estou xa en disposición de anunciar aos veciños e veciñas antes de que o faga o Partido Popular nas súas redes sociais que nos van a aprobar o plan extra.
É a segunda vez, xa o dixo no pleno anterior, pero hoxe acaba de dicilo con bastante nitidez. Xa digo que a mí me gusta moito ler entre líneas. Así que creo que estamos de enhorabuá os veciños e veciñas de Salceda. Era unha aposta clara do goberno de abrir Salceda, de xerar espacios para a creación de infraestructuras tan necesarias como un novo pabillón, como un novo auditorio, centro de día, espacios municipais para vivenda, zonas de esparcemento de máis de 5.000 metros cuadrados, unha apertura dun vial cara intensa tan necesario que elimine, xa que a Xunta non o fai a través da rotonda da Lagoela, o tráfico polo centro. Bueno, me acaba de dar vostede unha gran alegría. Sabía que a resolución, porque estou moi pendente delo, iba a ser agora a principios de marzo, pero supoño que nuns días teremos boas novas, alégrome moito. E logo, tamén leín entre líneas que o expediente acaba de empezar e que isto vai para moi longo prazo. Eu voulle a recordar, o portavoz do Partido Popular, que irá este expediente da cesión da parcela do Peri a longo prazo. Porque o anterior, que lle recordo que foi precisamente a parcela que solicitou a Xunta, agora llevo a ler o escrito do director xeral do IGUS, o expediente xa foi iniciado. Ou quere decir vostede que por algún extraño motivo se vai delatar no tempo e tal vez digan que no a primeira que escolleron para decir ahora que sí a esta, cando non nos interesa para nada? Estamos falando que esta nova cesión son 17 vivendas e a da debes a 35. O que quere este goberno é crear vivenda para a xuventude e para aquelas familias que precisan. Espero que non haxa nada gris detrás disto, porque asegúrolle que a veciñanza é intelixente. E igual que a alcaldesa sabe ler entre líneas, a veciñanza tamén o sabe. E a veciñanza ten que saber que precisamente o IGUS, o Instituto Galego de Vivenda e Solo da Xunta, dixo nun escrito enviado, pois este foi con data de, agora lle digo, 21 de 11 de 2025, compromiso do Concello para a cesión da parcela, e recibimos comunicación escrita do inicio do expediente 15 de 12 do 25. E dice o seguinte: o día 21 de 11 de 2025, o Instituto Galego de Vivenda de Solo IGO recibiu o compromiso do Concello de Salceda de Caselas para a cesión do solo urbano municipal co fin de promover vivenda pública polo IGUS ou entidade instrumental do sector público autonómico. A Alcaldía achegou, xunto á proposta, a documentación relativa á titularidade en condicións urbanísticas das seguintes parcelas, as 3 parcelas que compoñen a devesa. O día 9 do 12, o director técnico do solo residencial emitiu informe sobre a determinación das parcelas de titularidade municipal e a suficiencia documental, ou sexa, o Concello entregou todo en tempo e en forma, e así mesmo requiriu informe á Oficina Técnica do Solo sobre a idoneidade das parcelas e a elaboración dun plano topográfico dos terreos declarados idóneos co obxecto de remitir ao Concello para diligencialos polos servicios técnicos co fin de constatar que corresponden coas parcelas do obxecto de cesión. Isto foi enviado e o 12 de decembro, no Nadal, a Oficina Técnica do Solo emitiu informe favorable sobre a idoneidade da parcela municipal. Esta sociedade, polo tanto, di que esta parcela e o expediente está listo para seguir adiante e solicitan a cesión gratuita das parcelas a Sociedade de Vivenda Pública con NIF tal, dirección tal, Santiago de Compostela. O IGUS, partícipe maioritario da Sociedade de Vivenda Pública, comprométese a destinar as parcelas á construción de vivenda protegida e de promoción pública. Isto é un escrito dirixido ao Concello polo director xeral do IGUS, Heriberto García Porto. E isto comezou en novembro, continuando co informe favorable en decembro. Canto tempo tardan os expedientes na Xunta? Cando a necesidade de vivenda é tan urxente e anunciada polo presidente día sí e día tamén? Eu confío en que Salceda ten que ser un deses lugares elexidos das 10.000 vivendas. Lévase moito traballo en silencio, con lealdade institucional, e estou segura de que o IGUS e os seus directores xerais, tanto provincial como autonómico, van a cumplir o seu compromiso.
Adiante, cando queira. Unha vez máis, os veciños que teñan a ben escoitar as intervencións poden escoitar e ver como manipula e minte, dicindo o que lle ven en gana e non reproducindo o que este portavoz di. Miren só a sonrisa que acaba de botar, xo dice todo. É unha persoa que minte reiteradamente a súa conveniencia. Minte. Claro, minte. Pero non temos nada que ocultar, señora alcaldesa. Nós públicamente votamos en contra da decisión da parcela de Besa. Que problema hai? Perdón, a abstención da decisión da parcela da de Besa. Porque nós non queremos que se faga vivenda aí. E abstivémonos precisamente para que vostede non sacasen ao día seguinte titular no medio de comunicación afíns dicindo que o PP vota en contra de construir vivenda en Salceda. Claro, esa é a cuestión do relato de como lle transmitimos e manipulamos os veciños, porque ao final, lóxicamente, na vida rápida que vivimos, pois lemos os titulares e non profundizamos nin perdemos tempo en informarnos e dicir, oye, por que este grupo ou aquel outro vota en contra, abstención ou a favor? Lóxicamente, o tempo é o que é. Miren, lóxicamente dixen que se iba a desarrollar a través do plan este porque foi o que vostedes presentaron. E non sei se vai vir aprobado ou non. Vostedes xa dá por feito que vai vir aprobado porque eu dixen que se vai a executar co plan extra, pero inconscientemente eu dixen porque foi o que pediu o goberno de Salceda para desarrollar ese ámbito. Oiga, se non ven aprobado, resulta que a culpa vai ser miña que non ven aprobado. Ahora, se ven, pois genial que é gracias ao goberno de Salceda. Hombre, por favor, un pouco de seriedade, señora cabeza. Pero bueno, vindo de vostede xa coñecemos, verdade? Vostede dice os clubs e se compromete con todos que o segundo plan esta Diputación vai ir po pabillón. E resulta que vostede lle dá unha patada no cu, políticamente falando, os deixa abandonados, os deixa de lado, e incumpla a súa palabra non con nós, sino cos clubs. Xa incumpliu en aquela reunión onde acordamos entre todos, señor Salustiano, entre todos, señor Xurxo, que non se presentase ese proxecto sin antes acordar e volver a falar, verdade? Acordanse. Pero como a señora alcaldesa non viu que non iba a salir como ela quería, porque lle desmontamos que ali sí se pode facer un pabellón como nos merecemos, entón colleu e tirou para diante. E agora resulta que volva a incumplir diante dos clubs deportivos deste Concello presentando o segundo plan extra de Diputación, pois non no pabellón, senón en isto. E, por lo tanto, pouco máis que decir. O tempo é o que é, e o que quero dicirlle é que, lóxicamente, eu me refería ao expediente desta parcela, señora alcaldesa. É dicir, se os propios informes de intervención e de secretaría dicen o que dicen, que para acceder a isto hai que urbanizar, o compromiso do Concello ten que urbanizar eso, non o digo eu. Ten vostede a escritura pública a día de hoxe da titularidade desa parcela? A ten? Ten o Concello? E non, si xa ten, eu creo que non a ten, pero, bueno, vostede dirá, enséñola, sabes? E despois, en canto ao señor Salustiano, oiga, me alegro un montón escoitalo volver a decir que vostede, o BNG de Salceda, defende que nos 50.000 metros que ten en propiedade da Xunta de Galicia, non por cesión, señor Xurxo, non por cesión, por expropiación. A Xunta de Galicia ten 50.000 metros porque expropiou os veciños e o pagou, empezouse alá polo ano 2003, 2004, se mal non recordo, e se acabou no ano 2009. E ten en propiedade, pero onde ten?